En realidad, a miña vocación non era magisterio. A miña vocación, a min gustábame ser médico, a min gustaba a medicina, pero na miña casa non había posibles para ir a Santiago. Despois, desde que xa te metes, pois sí, gustan os pequenos, e a vida dos pueblos, sobre todo antes, o maestro antes nos pueblos era unha autoridade. Era unha autoridade, porque se pasaba calquer cousa, pois, a onde acudían? O maestro. Eu en Alence, pois o mesmo facía un documento, se alguén lle prestaba diñeiro a outro, e se nos podía facer un documento que este préstame tal e cual, pois facía ese documento. Viñeron me chamar unha vez para un parto, e eso sí que é verdad que dixen, ai, non, desde que nazca. Eu pon el desde que nazca. Sí que é verdad que tuve, e foi un defecto que eu reconozco, e digo moitas veces, en mí non me gustaba enseñar a ler. Así como a miña cuñada así, que ela foi de párvulos, profesora de párvulos, en min enseñar a ler, eu desde que leía todo o que fose, pero enseñar a ler era a min, era algo, entonces os meus pequenos ou aprendían solos ou aprendían os outros. Pois mira, deixen de ejercer cando fixen os 60 anos, porque foi esa posibilidad que nos deron. No colexio éramos como unha familia. Cando entrábamos pola porta do grupo, xa sabíamos, mirábamos pas caras e todos sabíamos, a ti pasouche algo, que pasou, que foi, que tes, que... Éramos como unha familia. E a medida que foi vindo xente máis nova, o sea, provisionales máis novos, entonces aquilo perdeuse un pouco. A veces vou á farmacia, por exemplo. Cruzo por unha esquina a outra, non teño que andar os buenos días, nin as buenas tardes. E daquela, en cada porta, pois sempre había xente. Se era no brao estaba xente polas portas. Se era no inverno, pois estaban ao rededor de unha estufa. Había dúas festas moi importantes. Unha era, chamabanlle a Festa das Flores, que era no último domingo de maio, e outra era a Festa do Cristo, que era o último domingo de setembro. Había aquí un home que estaba, daquela xa estaba na casa de Fonfría, pero que non sei de onde era, chamábase Joaquín, pero chamábamoslle todos Xoque. E Xoque era o que facía as festas, pedía polas casas, e a festa igual duraba 3 días, como 4, como 5, dependía. As mulleres estaban sempre na casa, a maior parte das veces. Porque eu cando estuve en Alence é un pueblo eminentemente rural, claro, pois, por exemplo, as mulleres non viñan ás nogais, non viñan pois a pagar a contribución, porque era cando viña a xente, a pagar a contribución, as feiras, viñan algunha vez, pero os que viñan eran eles. Había xente nova que, claro, traballaba moito no campo, e había xente maior que estaba sempre na casa, que non iba ao campo para nada. Había xente nas asociacións que non virou mal, que non virou mal. Nosotros este ano, a asociación de Nelly, con Estado con Navia, fomos a Salamanca. A xente non salía de aí de Piedrafita para Alo, non salira, había xente. Pois que é unha pena, que isto cada día está máis morto, que non hai vida, que non hai xente emprendedora, que a xuventud foise, porque aquí non tiñan. Entonces aquí os rapaces, que serían os que tiñan que emprender, fóronse, están todos fora, veñen os fins de semana, ao mellor, ou veñen eso, pero fóronse. Entón, quen van emprender? Que vellos van emprender?